a Xunta é unha administración limpa e este goberno é un goberno honesto. Mañá volveremos a aprobar no Consello volver a actualizar os nosos bens. E eu teño tomada a decisión de publicar os datos de renta e os datos de patrimonio antes de ser presidente e durante todos os anos que fun presidente.